Hoxe queremos denunciar a situación da sanidade pública en Verín acompañada dos compañeros da comarca. O que está pasando neste Hospital Comarcal Público de Verín é moi grave, xa que afecta a servicios esenciais. Os propios profesionais e as organizacións sindicais están alertando dun empeoramento claro na hospitalización a domicilio, nos cuidados paliativos e na atención cardiolóxica. E falamos de feitos concretos. En paliativos pasamos dun modelo estruturado a unha situación na que apenas hai unha consulta de enfermería a semana para atender alrededor de 20 pacientes. Un servicio que hoxe se sostén polo compromiso dos profesionais e non por a planificación da Xunta de Galicia. E ao mesmo tempo, moitos pacientes, especialmente persoas maiores, teñen que desplazarse como mínimo unha hora hasta o complexo hospitalario de Ourense para probas que deberían facerse aquí no Hospital de Verín. E isto nun territorio envellecido e disperso é totalmente injustificado. Por iso, desde o PSDG levamos esta situación ao Parlamento de Galicia para exixir, 1, que recupere a hospitalización a domicilio, 2, que reforce os cuidados paliativos e 3, que garanta unha atención cardiolóxica próxima, porque non imos a permitir dende o PSDG que a veciñanza de Verín e da comarca de Monterrei siga perdendo servicios sanitarios. A Xunta ten que actuar xa.